Ola, nenos e nenos do cole de Os Muíños. Sou Leti, creo que ahora xa me coñecedes un pouquiño máis, debido ás guardias que fago con vos de patio. Veño outro ano máis a contarvos un conto que, espero que vos guste a todos. E, vou dedicar a todos os nenos e nenas do colexio, pero un pouco en especial aos meus nenos Jorge e Ainhoa, de sexto de Educación Infantil. Mandolles un biquiño moi grande. Vou a comentar o conto. Escollín este conto, chámase Gaivota Gourmet. É un conto que ten algo especial porque está relacionada tamén co colexio. Espero que vos guste e vamos a comenzar a ler. Di así. Vamos a ver. Ola, chámome Mori, son unha gaivota gourmet. Aquí a temos, a Mori, paseando polos tellados e vixiando todo por aquí, por esta zona. Iso quere dicir que gozo comendo cousas riquísimas. Por iso vivo preto deste cole tan bonito. Aí a vedes, este é un colexio e aquí está Mori. E lle gusta vivir por aquí preto do cole. Por que será? Agardo a que os pícaros rematen de xogar no patio e volvan á clase. E entón, aquí a vemos vixiando o patio do cole a xantar. Que maravillas terei hoxe no meu menú? Porque lle gusta entrar ao patio do cole para ver o que queda por aí de restos de comida para zampar. O luns comín a metade dunha piruleta chea de babas. Aínda triscaba. Aí a vemos ca piruleta na boca. Que lambona. O martes comín un anaco de bocadillo que caera na lama. O xamón estaba no seu punto. Aquí a vemos zampando o bocadillo e os nenos abraiados mirando como a gaivota zampa ese bocadillo. O mércores bebín un charco de amorodo que estaba exquisito. Mirade que lambona, como lle gustan os amorodos. A quen non? O xoves pelexei cun veciño que quería levar a miña tallada de mortadela con olivas. Aquí a vemos pelexando con outra gaivota. O venres había restos de flocos de millo e goma de mascar pegados no chan. Vai a festín! Aquí a vemos ca boca toda pegajosa da goma de mascar. E chega ao fin que di: as fins de semana póñome moi triste, non hai ninguén no cole, non hai manxares para min. Claro, as fins de semana os nenos están nas casas e non hai merendas que zampar por ali. Teño que conformarme con nécoras, luras, xoubas e percebes. Puah! Non lle gusta. Xa vedes, a gaviota Mori gústalle máis ir comer as vosas merendas do cole que toda esta mariscada que pode pescar no mar. E colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustase moito. Sabedes que a gaivota gourmet, Mori, prefiere estar no patio do cole a zampar o que vos deixades por aí e non ir a pescar ao mar comidas exquisitas como marisco. Pois chicos e chicas, espero que vos gustase o conto que elexín e que pasedes un moi bo día. Biquiños para todos e vémonos pronto. Hasta logo!